O prendido das luces o vindeiro 5 de decembro será o tiro de saída pro Nadal en Pontevedra. O día seguinte, a Praza de España e Alameda converteránse nun dos puntos centrais da programación, o Bosque dos Xogos. Unha pista de xeo sintética, vai a ser unha pista sintética, vai a ter unha carpa, o que é unha gran programación, como dixo o alcalde, do Bosque de Nadal, non? A parte de pista sintética hai tirolina, vai haber un tobogán, que xa houbo nalgúnha ocasión, e unha carpa de xogos dentro da filosofía Montessori. Esta é unha das novidades da proposta que Pontevedra prepara para o Nadal deste ano, unha programación que describen como renovada e diferente. É unha programación renovada, unha programación diferente, unha programación coordinada, non? Na que queremos que se implique toda a cidadanía, e hai nela unha idea fundamental, non? A idea é pedirlle ao apalpador, aos Reis Magos e a Papá Noel que merquen todos os agasallos que van a ter os nenos e nenas de Pontevedra, que os merquen no comercio local. De feito, os tickets de compra do comercio local volverán ser moi importantes. Serán a entrada para gozar das actividades deste Bosque de Nadal. A Praza da Ferrería acollerá un poboado de Nadal cun mercado de artesanía con 26 postos. Ademais, a esta programación súmase o mercado de abastos. Vamos a ter concertos pola tarde, pero tamén vamos a ter catas. Vai a ser a primeira vez que teñamos un fin de ano especial para os nenos, vai haber un obradoiro de cotillón e despois daremos as uvas para adiantar esa data tan especial antes da carreira de San Silvestre. Outra das novidades do programa é a iniciativa Mercado no Barrio, con propostas específicas pros barrios con comercio local. Tamén haberá propostas musicais para estes días de Nadal. Celebraránse tanto no Teatro Principal como no Pazo da Cultura. Programación tanto no teatro como no Pazo da Cultura, centrada sobre todo en música para este Nadal de diferentes estilos, tanto panxoliñas tradicionais como música sinfónica, como música de coro, e algunhas sorpresas que vos iremos contando. O recinto feiral acollerá as actividades a cuberto no marco do Nadal Xogos. En canto á recepción dos Reis Magos, volverá a ser o día 5 de xaneiro pola mañá no Pazo de Mugartegui.